ao punto segundo, que é a aprobación se procede do ditame relativo á aprobación da prórroga dos contratos administrativos para a prestación dos servizos de limpeza e conserxería das instalacións, dependencias e centros escolares de titularidade municipal. Para ello vou dar a palabra ao conselleiro de servicios para que o explique. Boa tarde a todos e a todas. Simplemente, facer valer en concordancia a empresa que está prestando o mismo este servizo, pois a cláusula do contrato que asinou, vai facer ahora 2 anos, no cual se podía prorrogar nada máis. Há un par de meses xa o goberno puxo un contrato con a empresa para facer valer de mutuo acordo esta posibilidade e a empresa está de acordo nas mesmas condicións que se viñan prestando. Por lo tanto, entenderase prorrogado se así o decide a Corporación Municipal, un ano máis que entrará a partir de 1 de outubro do presente ano, por tanto, un ano máis a partir das 30 de setembro do ano 26. As mesmas condicións que había, por reservas de crédito oportunas, os informes de Secretaría, os informes de intervención tamén, por tanto, creemos que é unha cuestión lógica, porque además estamos satisfeitos que traballo que se está a facer, está a realizar por a empresa, unha vez que podía explicar a secretaria do sistema. Gracias a todas e a todos. Neste punto, na primeira intervención, tamén a facerle unha serie de preguntas para o conselleiro, neste caso tamén o responsable do contrato. Vemos que existe ou existiu unha problemática en relación ás horas de servizos prestados. Vemos que a empresa ofertou unha serie de horas a maiores, que eran 500 en conserxería e 300 en limpeza, o que aparece no expediente que sumando todas esas horas gratuitas, ainda así a empresa facía en torno a máis de 1.200 horas a maiores. Solicitamos se nos pode aclarar esta cuestión, se é certo que se están a prestar horas de máis, non é certo, se se están prestando, como se están aboando, se nos pode aclarar este asunto. En segundo lugar, nos trasladamos en varias ocasións unha problemática que houve neste servicio, que en ocasións quedaron as instalacións abertas, houve algún retraso nos horarios de apertura, falta de limpeza en algúns casos e de mantemento. Xa que a súa obriga é controlarse este tipo de incidencias, nos recibimos queixas dos vecinos. Quería preguntar, eu non o vi, non sei se existe algún tipo de informe no expediente do responsable do contrato, do técnico ou de quen sexa, no que se refiere a este tipo de incidencias, en o que se indique que o servicio se presta, acabo de decir, realmente, pero non sei se existe algún informe no que se especifique que o servicio se prestou de maneira satisfactoria para que creemos que é necesario, non? Para poder conceder esta prórroga. Nada máis, espero o segundo turno para que me aclare estas cuestións. Ben, boa tarde a todas e a todos. No Grupo Municipal de Vilalba Verde imos votar favorablemente a este punto, pois que dá, como ben dixo o concelleiro delegado, acreditar a constancia de que o réxime xurídico vixente do contrato continúa a ser indicado polos pregos da licitación da que trae causa a presente prórroga. Por tanto, noso voto favorable. Sí, non só voto a ese programa. Pois entonces encargo as dúas cuestións que plantexa o Partido Popular. A primeira, un tanto as horas que ofertou a empresa ademais é que se llevan solicitando a medida que se fai falta, que sí que se está prestando, incluso pois hai unha cláusula que é un precio, non sei se é 0,1 euro céntimo, si o está facendo cando o Concello se solicita a empresa a realiza, vamos, e tanto a segunda decidiría que sí, existe constancia documental en mesmo que pode facilitar as vías correos electrónicos que existe cando esas queixas, os máis puntuales que han habido e eses problemas de cuando pues, unha persona tuviera unha baixa e sería nos realizou a limpieza nun colexio determinado, todo eso está perfectamente secuenciado e respondido por empresa e está todo a disposición súa se quere como está a disposición, como diría, está documentado en todo caso.
esas queixas e esas son esas respostas da empresa. En todo caso, coincidimos en que, en términos xerales, a posibilidade do traballo que está facendo o Concello non pode estar máis que satisfeito pola prestación deste servicio. Bueno, un pouco o que me comenta, que ven, bueno, entendió a pregunta que hacía, en relación a esas horas a maiores, sí que vexo que sí que se ofertan, pero antes a fala de que aí estamos de acordo. Non vamos a votar en contra, porque entendemos que, bueno, que é un servicio que hai que prestar, pero tamén nos chegaron esas queixas. Bueno, ollo, que tampouco estamos culpando a empresa, que igual o problema non é da empresa, igual é que ese prego técnico que se fixo no seu momento non se ajusta á realidade ou hai que encaixar mellor. Isto igual se podría solucionar con unha nova licitación mellor que unha prórroga, igual é momento agora de corregir as deficiencias, non? Entón, como decía, as queixas que temos, vamos a hacer, non vamos a impedir, non temos aquí, pero as queixas que temos da xente non podemos votar así. Non sei se dirás a ver de o BNG que facer uso deste segundo turno de palabra. Considerar nada máis que o principio cando se empezou a obrar cando a empresa para prestar un inicio non de un servicio como era ese que é importante este, pues entre algúns ajustes que sí existiron ao principio cando se comeza a funcionar normalmente. Refería a boteira do Partido Popular, sobre todo pois, o que ten que ver co pabillón dos deportes. É lógico que o prego non recolla a totalidade de actividades que se levan a cabo no pabillón e está recollido e previsto a propia oferta presentada por la empresa, que todas as horas que excedan a maiores se prestarán ao precio de 1 céntimo e iso é pois, o precio que se factura e ese é pois, a realidade da instalación. Hai un horario genérico, pero despois cada fin de semana en función das necesidades das distintas asociacións e clubes deportivos, pois ese horario se modifica o mesmo que moitas veces por a semana. Entón, é imposible pois, que ese horario seña fixo, así se recolle tamén nos propios pregos e vostede fixo o exercicio de lei, o verá que se di textualmente que se recolle un horario genérico, pero que pode sufrir modificacións en función das necesidades que teña o concello. E está previsto tamén, como digo, na oferta o premio con que se facturarán esas horas. Dado que todos os grupos pues, expuxeron xa a súa postura, vamos pasar a votar este punto segundo relativo á prórroga dos contratos administrativos de limpieza e conserxería nas instalacións, dependencias e centros escolares de titularidade municipal. Votos a favor? Votos en contra? Abstención? Ben, queda aprobado este punto número 2 coa excepción do Partido Popular. Pasamos ao punto número 3, que é a aprobación se procede no dictamen relativo á aprobación da modificación da base número 24 das bases de execución do Orçamento Xeral do Concello para o exercicio 2025. Vou dar punto a palabra ao concelleiro responsable de infraestructuras rurais para este punto. Ben, a proposta de modificación que hoxe, como ben dicía, a alcaldesa defende como responsable de infraestructuras rurais parte dun erro interpretativo e de concepto encadrado, eso sí, na vontade inequívoca desta área de goberno de contribuir económicamente á realización dunhas necesarias obras na Casa da Escola de Distriz. E falo, en primeiro lugar, pois de vontade inequívoca, porque cando asumín a responsabilidade de obras no rural e os veciños de Distriz na Casa Escola, estes trasladaron, entre outras, a necesidade de actuar sobre a coberta e sobre as alqueires da mesma. E a iso me comprometí unha vez que tiveramos o crédito. Así é toda vez que a titularidade desta infraestructura era e é municipal, no orzamento deste ano, do ano 2025, consignamos a cantidade exacta necesaria para acometer as demandadas obras. Isto é, 10.800 euros. Fixémolo no capítulo de investimentos, pois, como dixen, era e é unha
unha casa escola en propiedade do Concello de Vilalba. E claro, tiño que falar en segundo termo de erro interpretativo de concepto porque o problema que nos atopamos á hora de tramitalo, de seguir adiante, foi que ao existir unha cesión de uso desta casa da escola en favor da Asociación de Veciños San Martiño de Listriz, co ánimo de que estas veciñas puderan captar subvencións de outras administracións, o aporte da nosa, isto é, o Concello, isto é, os 10.800 euros necesarios, debían obrigatoriamente canalizarse en concepto precisamente de subvención. En este senso, non a modificación que hoxe propoñemos, que saben ben os concelleiros e concelleiras presentes que as subvencións nominativas son precisamente por iso, non? Porque son directas e exactas, tanto na cantidade como na entidade receptora. Por tanto, remato en beneficio dos veciños e veciñas de Listriz, o Goberno de Vilalba somente a consideración dos grupos esta necesaria corrección, pois trataría que tardemos en aprobalas e tamén os veciños e veciñas desta parroquia tarden en cumprir as que son as súas legítimas demandas. Mais nada e grazas. Partido Popular. En canto a esta subvención nominativa á parroquia de Listriz, en principio estamos de acordo de que se destinen fondos a axudar esta parroquia, non pode ser de outra forma. Pero queremos aproveitar para facer pública tamén o traslado dunha petición que nos fan os vecinos de San Xoán de Alba, que é prácticamente similar, que solicitan axuda tamén para arranxar o tellado do seu local social. Pedimos que se teña en conta de cara ao futuro, porque teñen dereito igual que teñen outras parroquias. Tamén creo que é importante poñer en riba da mesa unha cuestión. Vilalba ten 29 parroquias e pregúntanse por que unhas e outras non. Eu xa sei que é imposible tenerlas a todas, pero temos que buscar unha maneira de que este criterio teña unha orde ou que se organice de unha forma para que todas esas parroquias poidan ter opción, non que non sexa arbitrario, porque deste xeito hai parroquias ás que non lles tocaría nunca e a verdade é que é bastante injusto, non? O noso voto vai ser a favor. Partido Socialista. A favor da proposta que se... PNG. Sí, votaremos a favor. De todos modos, quería fazer un comentario a raíz do que a compañera do Partido Popular comentaba. Eu entendo que o Concello que mirar con lupa a quen lle dá a solución, é dicir, polo que eu sei, en San Xoán de Alba hai un problema realmente con esa edificación, é dicir, esa edificación, polo que entendo, debe se referir á casa parroquial, que unha parte dos veciños comprou. Pero pediríalles que se tiñan ao punto da orde do día que estamos tratando, porque se estamos a falar de todas as casas Simplemente escolas... esa matización, nada. Vale. Entonces, claro, si non é de todos os vecinos. Ben, pois, entendo que todos os grupos expuxeron xa o seu posicionamento e non considera votar este punto terceiro do ditame relativo á aprobación da modificación da base número 24 das bases de execución do Orçamento do Concello de Vilalba para o ano 2024. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Imos pasar ao punto seguinte, que é o punto número 4, que é a aprobación se procede do ditame sobre a proposta de aprobar inicialmente o regulamento de réxime interior do punto de atención á infancia ou para, como saben todos os presentes, veciños, veciñas, concelleiros e concelleiras, intención do equipo de goberno poñer a funcionar de cara ao primeiro curso un punto de atención á infancia con 20 plazas máis de educación que terá 3 anos e o primeiro paso pois, é aprobar este regulamento de réxime interno que teñen pois, todos eles á súa disposición, que foi enviado xa para a súa avaliación por parte pois, dos servicios da Xunta. Deron o seu visto bo, foi elaborado por os técnicos pois, de servicios sociais do Concello e é o que se trae a aprobación neste momento. Non sei se algún grupo ten alguna dúbida ao respecto, senón pois, solicitaríalles que a trasladen e se les respondido. Partido Popular. Sí, bueno, en canto a este regulamento, pues en principio podemos estar a favor, pero sí dúas puntualizacións. Mire, o artigo 4 fala de que
fala dun prazo de presentación de solicitudes do 1 ao 15. O 4.1 fala do novo ingreso do 15 ao 30 de maio. Entón, claro, se lo aprobáramos en xaneiro, os prazos serviríamos, pero neste caso, como se vai a facer este ano? Porque no regulamento os prazos que pon xa quedaríamos, digamos, un pouco caducados, non? Entón, bueno, comentada a súa intención de que se irá para este curso 25-26, como se vai a facer? E despois unha segunda cuestión, non sei se sería posible que bueno, eu comento e despois xa me digo vostede. Por exemplo, no caso da Galiña Azul, abre o prazo da Galiña Azul, non? Sai unha lista de admitidos e excluídos e despois abre o prazo para a municipal. Cada os que quedan excluídos teñen aí teñen outra oportunidade na municipal. Neste caso, por lo que vemos, vaise solapar o prazo do punto de atención á infancia co da escola municipal. Entón, non sei se é posible, insisto, o lógico sería esperar a lista de admitidos e excluídos igual da escola municipal para que as persoas que queden fora poderan ir ao PAE, non só para as dúas, porque senón estaríamos duplicando solicitudes. Non sei se é así ou non, quiero decir que se nos pode facer estas duas explicacións. Pilar Roberta. O noso voto vai ser favorable. Benega. Sí, nos voto vai ser favorable. Ben, respecto ás preguntas que me formulan, non ten vostede a disposición transitoria porque explica claramente, únicamente para a posta en funcionamento do centro durante o curso 2025-2026, os prazos de solicitude de admisión e matriculación serán fixados por decreto da alcaldía. Pois iso é a resposta á súa primeira pregunta. En resposta á súa segunda pregunta, tampouco leu moito por un minuto o regulamento, porque isto vai a funcionar de forma escalonada, como está funcionando ata agora. As persoas que se matriculen na Galiña Azul e que non obteñan plaza teñen preferencia para a escola municipal e, do mesmo xeito, os que estén inscritos tanto na Galiña Azul como na municipal, pois terán preferencia para este punto de atención á infancia. Por tanto, que o plazo coincida non causa ningún prejuízo ás familias, farían a solicitude nos dos lados, se non obteñen plaza nun sitio, irían no outro. Non llevemos maior inconveniente. Non sei se ten algunha duda máis ao respecto ou se nos pode manifestar. Ben, procedemos entón a votar este punto número 4, que é a aprobación se procede do ditame sobre a proposta de aprobación inicial do regulamento de réxime interior do punto de atención á infancia. Votos a favor? Queda aprobado tamén por unanimidade. Pasamos ao punto número 5, que é a aprobación se procede do ditame sobre a aprobación inicial da proposta de modificación do regulamento de funcionamento da actuación dos tribunais de selección e uso de medios electrónicos nos procesos selectivos para o acceso ao emprego público no ámbito do Concello de Vilalba. Ten a palabra o concelleiro responsable de personal e da comunidade. No expediente da convocatoria plenaria xa non perfectamente os que se ponen a motivación, moi brevemente, tratalo a lei de igualdade de Galicia, no cual os tribunales serán paritarios en canto a composición de homens e mulleres e tamén vai a ser de obrigado cumprimento o poderlo dirixirse, neste caso ao Concello, mediante a administración electrónica para formular as correspondientes inscripcións. Dicir que queda exceptuado deste regulamento a selección de policía local porque xa tenen entrarían probablemente en contradicción a súa normativa específica e que entrarían, pasaría un período de exposición pública de 30 días no boletín oficial da provincia e unha vez que, se non hai alegación, entraría aos 15 días en vigor. Se hai unha alegación, teria que ser este pleno encargado de resolverlas nun sentido ou noutro. Consta de 35 artigos con unha disposición transitoria e unha derradeira e non sei se teñen alguna cuestión máis que comentar, pero en principio é a adecuación para seguir garantindo o principio de igualdade de mérito e capacidade nos procesos de selección do Concello de Vilalba. Partido Popular. Bueno, neste punto realmente non temos nada que decir e o noso voto vai ser a favor. Pilar Roberta. O mesmo, favorable. Benega. Sí, por favorable. Ben, pois, expostas as explicacións e tamén o posicionamento
a votar este punto número 5 da aprobación da proposta de modificación do regulamento de funcionamento e actuación dos tribunais de selección. Votos a favor? Queda aprobado tamén por unanimidade. Pasamos ao punto número 6, que é a aprobación, se procede do ditame relativo á aprobación inicial da ordenanza municipal reguladora do estacionamento e permanente de autocaravanas, vehículos tipo camper e caravanas. Ben, a proposta que se trae aquí de ordenanza é a ordenanza tipo que ten a Federación Galega de Municipios e Provincias, que foi consensuada coas principais asociacións do sector, tanto a Asociación Galega de Autocaravanas como con a PECA, que é outra asociación que aglutina os autocaravanistas e caravanistas. E a única diferencia é que nesa ordenanza tipo se establece un período máximo de pernocta de 48 horas e, como se fixo saber na Comisión de Asuntos do Pleno, o período que vamos a establecer unha vez consultadas estas dúas asociacións é de 72 horas para permitir que poidan estar aquí durante 2 días entre ellos. Non sei se algún grupo quere facer alguna valoración ao respecto, Partido Popular. Buenas tardes a todos e todas. No, bueno, con respecto a esta ordenanza, parece-nos obvio que una vez que empezamos a dar o servicio que se regule, evidentemente, cunha ordenanza, e o noso voto vai ser favorable. Volvemos a insistir que o mellor lugar onde se ubica o apartamento, o estacionamento para pernoctar, o mellor non é o máis idóneo, por temas de seguridade. A xente busca tamén que haxa un pouquinho de movimiento, que lles dá certa seguridade aos campistas, e nos parece que está un pouquinho alexado, non? Pero para ver esa organización, o noso voto vai ser favorable. Ben, entendendo que é unha ordenanza cuxa redacción foi participada, pois non temos que dicir máis que votar favorablemente. No, un voto favorable. En resposta, pois, ao que planteaba o voceiro do Partido Popular, pois, trasladarlle que, como digo, tanto a AGA, a Asociación de Autocaravanas de Galicia, como a PECA, que son os principais asociacións coas que me reuní personalmente, pois nos trasladaron as felicitacións por a nova ubicación, porque eles creen que a seguridade non suele ali, non debería supoñer ningún problema. Incluso les planteamos a colocación de cámaras de vigilancia, dixeron que non o consideraban necesario, e eles o que destacan desa ubicación é a posibilidade de un turismo de familia e, sobre todo, de cara ao verán, coas piscinas ao aire exterior e a área recreativa con esa zona para comer á sombra. Foi o que nos trasladaron e iso é o que se consensuou con eles. Non sei se teñen algunha outra cuestión, se non procedemos a votar este punto número 6 do dictame relativo á aprobación inicial da ordenanza municipal reguladora do estacionamento e pernocta de autocaravanas. Votos a favor? Queda tamén aprobado por unanimidade. E vamos pasar ao punto número 7, que é a aprobación, se procede do ditame relativo á aprobación do proxecto de obra mellora do pavimento na Rúa do Rego. Ten a palabra o concelleiro de Infraestructuras Urbanas, Luís Fernández. Hola, moi boas tardes a todos. Isto que se trata é de rematar unha parte que quedaba na Rúa do Rego, o importe son 47.000 euros, e con isto o que se intenta meter un material que está feito actualmente, e, bueno, o día de hoxe quedaría máis que ese tramo pequeno, e xa está. Acción Popular. Hola, moi boas tardes a todos e a todas. Bueno, neste punto, como comentou o concelleiro Fernando, a parte se salva de 46.000 euros, a nosa sorpresa un pouco a mellor de por que non se fixo conxuntamente coa obra inicial da renovación do camiño do Cotarón, que tamén dá inicio á Rúa do Rego, xa que escasamente os datos que aparecen no proxecto só faltaban 430 metros cuadrados, foi un pouco unha mágoa que non se pudese executar digamos, nunha mesma fase polo ben dos vecinos, incluso por axuste económico e un remate da obra, non? Iso ao final é importante que como que non disputadas as obras. E tamén, se só temos unha cuestión neste punto, se se estudiou a posibilidade de
mellor de prolongar, darlle saída á rúa do Rego ata a rúa do Cotalón, para xa a nivel urbanismo, rematar, digamos, unha vía e comunicar, enlazar e darle continuidade á circulación que poidan ter os seus usuarios e os vecinos. Non consiste en previsto na aprobación do novo plano en xeral, se está contemplado. E agora, Ben, o noso voto vai ser favorable, en tanto que, como dicía o concelleiro responsable, vai completar unha actuación previa que entendemos que era necesaria e que ten toda a justificación, por tanto, o noso voto favorable. Menegar? Sí, o noso voto vai ser favorable. Sí, moi breve, parte ten razón, pero cantaba Paco Ibáñez, todo iso caballero e todo dinero. E, polo tanto, como non temos os cartos suficientes, e a Xunta de Galicia, como sempre, colabora moitísimo con este tipo de obras, onde se, aparte, se lle pide unha prórroga por causa da subvención do Fondo de Compensación, que non la concedeu, certo, agora ten que pagar 162.000 euros máis os intereses, por eso esta medida non se pode facer. Isto é a colaboración entre a administración. Xa non gostaría que o dinheiro, pero tamén pedimos unha prórroga, porque é dicir que o Fondo de Compensación, que a Xunta de Galicia tenemos nos cartas por el prórroga. Entón, tamén dou esa razón que se pude acabar e non había máis dinheiro. Partido Popular? Sí, neste punto un pouco, en contestación un pouco eso, sí, entendo que agora vai ter que pagar eso, bueno, a mágoa un pouco non celebrar que se vai a pagar ese porcentaje que non se pudese haber recollido o 100% da solución se se executase en obra, en plazo, ou tal como transcribían os pliegos desa solución. Pues, bueno, eu entendo que desde a Xunta de Galicia, igual que calquera administración, como é a administración local, se dá unha asociación a calquera digamos, a calquera organismo ou a organización de vecinos ou tal, que ten que cumplir xurídicamente os pliegos que así salen na redacción e demais. Entendo que por ese lado, pois, olha, se non se rematou a obra en plazo, non se cumpriu as características que tiñan previsto no pliego, pois, bueno, a solución foi esa. En canto ao tema das axudas, bueno, nese caso xa non quería entrar, pero, bueno, hai o tema da rúa do Rego que ele tiña xa fora obxeto dunha solicitud de subvención, que non sei se a rúa do Rego non probaba do Cotalón é que Nezo do Rego se tiña unha subvención a Xunta de Galicia. Sí, eu penso que os direitos... A ver, isto non é algo entre personas que están nun bar ou que están no salón da súa casa. Cada un ten o seu turno de palabra, cada concelleiro do Partido Popular remate o seu turno de palabra, terá... Sí, nada, só por rematar, que, bueno, que como vimos un pouco, como xa viñamos dicindo anteriormente nestes plenos, que esta falta de previsión, un pouco de planificación das obras, que, bueno, que ven a dar este tempo de casos que se acaban executando obras, pues, marchando, ou ir acabando pequenas obras, neste caso, pues, bueno, que son 47.000 euros, non? Pero que se pudieran haber ejecutado nunha mesma fase, non? Isto nada máis, o noso voto vai ser por ahora. Vou dar a explicación. A primeira rúa que vostede se refire, Rúa do Cotalón, pues era un proxecto de obra finalizado desa rúa e agora isto é outra rúa distinta, ainda que as dúas converxan e estén próximas en ubicación. Por outro lado, a Rúa do Cotalón foi obxecto dunha subvención que pedimos ao Fondo de Compensación Ambiental. O que non pode permitirse é que fondos que son deste Concello por o feito de ter eólicos no seu territorio non se nos entreguen ao Concello, que é o destinatario final dese imposto, e o xestione a Xunta de Galicia con unhas bases arbitrarias que fan que concellos como o de Vilalba non poidamos destinar eses fondos a calquer cuestión, senón a aquelas cousas que nos permite a Xunta de Galicia, e que ademais, por certo, nos pon a todos os concellos, non só a este, bastantes dificultades, porque é unha solicitude que se fai no mes de xaneiro, a Xunta tarda en resolver hasta o mes de xuño, e despois hai para justificala ata o 31 de outubro. Como entenderán, nunha obra desta dimensión, hai que facer un proceso de licitación, hai que adjudicar, hai que firmar o contrato, hai que facer a acta de replanteo, hai que executar a obra, e moitas veces metémonos no mes de setembro ou outubro, cando as condicións climatolóxicas non son as máis adecuadas e non dependen deste Concello. Podemos levar a unha Santa Clara, como iso temos feito, pero non garantiza que poidamos acabar as obras, e ese é o motivo das dúbidas expresaba o concelleiro do Partido Popular. Imos, pois, proceder a votar este punto número
número 7 da aprobación do proxecto de mellora de pavimentación da rúa Borriño. Votos a favor. Aprobado tamén por unanimidade. Pasamos ao punto número 8, que é a aprobación se procede do ditame relativo á aprobación do proxecto de obra de mantemento e mellora de vías municipais de acceso a parcelas agrícolas en Belesar, Santa Valla, Tardade, San Covade, Oleiros e Román. Vou dar un punto a palabra ao concelleiro de Infraestructuras Rurais e Modernas. Ben, traemos de novo a sesión plenaria un proxecto de rexeneración e mellora de vías de titularidade municipal en distintas parroquias do noso concello. Concretamente, o obxecto das obras que aquí se debaten é a limpeza de cunetas e a renovación completa do firme de ata 6 viais situados nas parroquias de Belesar, Santa Valla, Tardade, Codesido, San Covade, Oleiros e Román, viais municipais que constituen o principal, en todos os casos, acceso pavimentado co que contan os veciños destas parroquias para acceder ás súas vivendas, para acceder ás súas parcelas forestais e tamén para acceder ás súas explotacións arrogandeiras, polo que a súa densidade de tráfico é notable e inclusive maior para a tipoloxía deste tipo de vías. Así, se os grupos aquí representados teñen a ben apoiar este proxecto, nos vindeiros meses deixaránse completamente renovados. Punto número 1, o kilómetro e medio do vial que lle dá acceso tanto ao barrio de Reboutas como a un dos negocios de agricultura ecolóxica máis importantes do noso concello, na parroquia de Belesar, por valor de 49.532 euros. Punto número 2, o kilómetro de vial que parte da estrada provincial Lugo P6517 e que lle dá acceso ás vivendas e ás explotacións agrogandeiras do barrio da Fonte Bouza na parroquia de Santa Valla por valor de 28.366 euros. Terceiro, os pretos de 2 kilómetros do vial que une a igrexa de Codesido coa parroquia de Tardade dende a estrada provincial Lugo P6513 e que dá acceso aos barrios do Corral, da Corredoira, Cartín, Trascastro e a Retorta ata rematar no vial municipal 6539, este por valor de 31.101,84 euros. Número 4, o kilómetro de vial de acceso á igrexa de San Covade e que parte do núcleo da Frouxeira dándolle acceso ás vivendas dos barrios de Malvecín e a Casa Nova, así como tamén as distintas parcelas agrícolas e forestais desta zona por valor de 24.766 euros. Quinto, o kilómetro e 200 metros do vial que une os barrios de Acadín, o Abeledo e o Cal da Pena na parroquia de Oleiros por valor de 21.886 euros. E por último, o kilómetro de vial que lle dá o principal acceso ao barrio de Seivane na parroquia de Román. Un orzamento en suma de execución por contrata de 147.093,65 euros en no que se propón un prazo máximo de execución de 2 meses desde a adjudicación. Quedamos, pois, á espera de coñecer o sentido do seu voto e tamén a súa enteira disposición para resolver calquera dúbida ao respecto deste proxecto. Gracias. Partido Popular. Neste punto un pouco tamén o contido que dixo a alcaldesa no anterior. Bueno, casi que estas obras levan tempo sacar proxectos e tal, por iso é moi importante un pouco justificar algúns dixo así tamén a alcaldesa unha planificación a nivel de investimentos. Neste punto, resumente, vamos a estar a favor, vamos a apoiar este tipo de proxecto, además, porque, bueno, casi a totalidade das pistas que se van a aprobar xa foron pedidas e solicitadas no Partido Popular para o seu arranxo e mantenimento dos. Tenemos que vamos a intentar apoiar todo na medida posible a mellora e arranxo dos viais municipais. En canto a isto, bueno, seguimos o que vimos dicindo tamén nos anteriores plenos, cando se presentaron proxectos similares, que consideramos super importante a mantenimento preventivo, por así decir, de limpeza de aguas en hoyos, non? Ou un simple bacheo cando empezan a aparecer pequenos desperfectos para poder alargar na medida do posible a vida dos nosos viais, non? Concluir con que, bueno, que sigan investindo na medida do posible de máximas cantidades para poder arranxar
todo o Concello, non? Bueno, podríamos citar moitas, pero, por exemplo, en Moleiros, a pista que vai de Garramila a Casa Lexos, a pista da Gadín a Salgueiro, o Gresá, a pista aldea hasta Cabanillo, bueno, son contas en estado bastante deplorables e tamén entendemos que se teñen que ir planificando as seguintes obras para poder arranxar existen máis exemplos no resto das partes. En todo caso, non só que vai ser todo. Partido Socialista. BNG. Non só depois ser favorable. Pois habendo exposto todos os grupos a súa postura, vamos a que venir a votar ese punto número 8, que é a aprobación do proxecto de obra de mantenimento e mellora das vías municipais de acceso ás parcelas agrícolas de Pesar, Santa Valla, Tarrada de San Cobal de Oleiros e Román. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos á actividade de control e as mocións políticas. O punto número 9 da orde do día é a dación de conta das resolucións da alcaldía dos acordos da Xunta de Goberno local desde a última sesión ordinaria do pleno, teniendo todos os concelleiros e concelleiras a documentación a súa disposición e simplemente unha dación de contas. O punto número 10 é unha declaración de Amnistía Internacional sobre Gaza. Cando xa se había pasado, xa se había celebrado a Comisión de Asuntos do Pleno, recibimos de Amnistía Internacional a solicitude de que o Pleno dos Concellos adherise a unha declaración a favor de Gaza. Falei con distintos voceiros, todos eles manifestaron a súa intención de apoiar, e os acordos que hoxe traemos son os que paso a ler. Que Israel e Hamás acorden e manteñan un cesamento do fogo inmediato e sostido encaminhado a proteger a vida da poboación civil en Gaza. Que as autoridades israelís deixen inmediatamente de cometer actos prohibidos na Convención sobre o Xenocidio contra a poboación palestina de Gaza, o que inclúe a matanza dos seus membros, a lesión grave á súa integridade física ou mental e o sometemento intencional dela a condicións de existencia que deberían de carrexar a súa destrucción física. Que as autoridades israelís faciliten con urxencia o acceso humanitario e a entrega de axuda a Gaza, que levanten o bloqueo inhumano e ilegal a este territorio e poñan fin á ocupación do territorio palestino ocupado, poñendo en práctica a opinión consultiva da Corte Internacional de Xustiza de xullo de 2024, que declaraba ilegal a ocupación por Israel de Gaza e Cisjordania, incluída Jerusalén Oriental. Que Hamás e outros grupos armados en Gaza liberen inmediatamente as persoas civis, tanto israelís como estranxeiras, recibidas como reténs, e que Israel libere as persoas palestinas detidas arbitrariamente. Nin o un nin o outro pode estar supeditado ao resultado das negociacións políticas sobre a seguinte fase de tregua. Que a Unión Europea utilice o seu poder e influencia en favor dos dereitos humanos, a xustiza e a rendición de contas. Que todos os estados suspendan as transferencias de armas ás partes no conflito. Cooperen para garantir a rendición de contas por violacións do dereito internacional e apoien as institucións e mecanismos internacionais, incluídas as investigacións da Corte Penal Internacional e da Comisión de Investigación da ONU sobre o territorio palestino ocupado. E que a Unión Europea se opoña frente a calquer intento de establecer unha presenza militar permanente en Gaza, modificar as súas fronteiras ou deportar a poboación palestina de Gaza ou Cisjordania, e recoñeza que ese traslado forzoso é unha grave infracción do cuarto convenio de Xenebra e constitúe un crime de guerra. Isto, temos que someterlo a votación, e eu entendo que tal e como manifestaron os distintos grupos, están a favor da mesma, así que procedemos á votación. Votos a favor? Queda aprobado tamén por unanimidade esta declaración de Amnistía Internacional sobre Gaza. E pasamos ao punto número 11, que é a moción do Bloque Nacionalista Galego sobre a situación actual do idioma galego e sobre a adopción de medidas para a súa normalización. BNG? Sí, paso a ver. Exposición de motivos. Os últimos datos publicados polo Instituto Galego de Estadística sobre o coñecemento e o uso do idioma galego no noso país como unha situación crítica que está a atravesar a lingua de nós. Esta realidade, que mesmo podemos cualificar de emerxencia, é a consecuencia da política lingüística discriminatoria e excluyente aplicada nos últimos 15 anos polo Goberno do Partido Popular en Galicia. Neste período, prohibiuse no sistema educativo a impartición do idioma de noso en varias materias, caso único entre Europa. Eliminouse prácticamente o acceso
das crianzas a lectoescritura en galego na rede de escolas infantís, modificouse a lei da función pública para que o funcionariado non teña por que ter coñecemento do galego para a atención ás persoas e desapareceu a oferta da programación infantil ampla e actualizada na seguridade. Entre outras moitas medidas contra a nosa lingua na administración, na xustiza, no audiovisual, nos medios de comunicación ou nas actividades comerciais e económicas. As consecuencias son evidentes. O galego non só descende bruscamente no audiovisual, perdendo a condición de lingua máis falada na Galiza, senón que mesmo se descoñece nas franxas de idade máis novas. O 32,4% dos nenos e nenas entre 5 e 14 anos non son quen de se expresar en galego. Poden entendelo, mas non falalo, aínda que quixesen, porque non o dominan. Este é o resultado práctico destas políticas. En reiteradas ocasións, o Consello de Europa ou a propia ONU teñen dirixido advertencias á Xunta de Galicia para mudar a actitude sobre a lingua propia do noso país. Consideramos, obviamente, que esta situación é reversible. O galego ten futuro se o compromiso con a normalización do noso idioma é real e asumido por toda a sociedade, nomeadamente, en primeiro lugar, por as institucións galegas. Temos que decir que no BNG votamos de menos os tempos en canto a política lingüística dos tempos do señor Franco. Teño que dicir, non está escrito, pero digo. Ao haber disposto o BNG Vilalba, somete a debate e a aprobación do Pleno a presente moción consoante os seguintes acordos. Punto 1. O Pleno do Concello de Vilalba reafirmase na defensa da lingua galega, patrimonio colectivo de incalculable valor, e no seu dereito inalienable a ser reconhecida e usada pola poboación en calquera circunstancia e lugar sen discriminación alguna. Punto 2. O Concello revisará a súa actuación en materia lingüística e adaptará ao abeiro legal, tendo en conta a súa condición de lingua propia de Galicia, Estatuto de Autonomía, artigo 5, e o establecido nos preceptos aprobados por unanimidade das forzas políticas, Lei de Normalización Lingüística 1983 e Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega no 2004. Punto 3. O Pleno do Concello de Vilalba adírese á plataforma Queremos Galego, entidade social e civil conformada por colectivos de diferentes ámbitos da sociedade civil que nace da vontade de articular unha amplia resposta popular a prol da nosa lingua, da defensa e da afirmación do uso público dos dereitos lingüísticos garantidos ao habeiro da legislación referida no punto anterior, así como da progresiva normalización naqueles espazos onde o idioma do noso non goza ainda de presenza que en dereito lle corresponde. En coherencia con esta decisión, o Concello apoiará activamente as iniciativas sociais promovidas desde esta plataforma. Por último, trasladar este acordo plenario ao Parlamento de Galicia, á Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude e á plataforma Queremos Galego. Nada máis. El Popular. Bueno, buenas tardes a todos e a todas. Bueno, de todos e todas que estamos aquí, he sabido que nas últimas eleccións autonómicas se otorgou unha ampla maioría ás políticas do Partido Popular. Entre as políticas estaba a un gran pacto pola lingua. O modelo do Partido Popular é o do lingüismo cordial, sen imposicións, fronte ao modelo de confrontación e imposición lingüística que é o que quere ofertar o Bloque Nacionalista Galego, alentado sempre pola base máis radical deste partido político, que é o PEGA. O Goberno da Xunta de Galicia está avanzando nos traballos para a consecución dun gran pacto pola lingua. Nestes momentos, 11 grupos de traballo compostos por máis de 100 profesionais de todas as áreas traballan para acadar unha renovación do Plan Xeral de Normalización de Lingua Galega. A proposta do Goberno galego céntrase en 5 puntos: renovación do Plan Xeral de Normalización Lingüística con creación de comisións de traballo antes do fin de ano, con persoas de reconocido prestigio, poñer en marcha 50 medidas inmediatas para impulsar o neofalantismo, a aprendizaxe da cultura e idioma entre os nados fora de Galicia e fomentar o uso de galego no medio digital, iniciar unha senda de crecemento do financiamento de políticas de impulso da lingua, situar a Clubegá como catalizadora da lingua favorecendo produtos audiovisuais en galego e tomar as recomendacións para Galicia da Carta Europea das Linguas Minoritarias como folla de ruta. Dentro do Partido Popular non podemos apoiar o Concello de Vilalba cedirá a plataforma Queremos Galego. É dicir, o punto terceiro desta moción. Porto que se trata dunha plataforma satélite do Bloque Nacionalista Galego empregada para este partido para axitar, neste caso, a poboación galega no eido da lingua, como fan coa sanidade, educación, industria, etc. O Partido Popular está de acordo con o impulso e o fomento do uso da nosa lingua, adoptando medidas en todas as institucións para seguir valorizando a maior ben que posuímos como pobo. Por motivos enumerados anteriormente, solicitamos que o Bloque permita que a moción seja votada por puntos, xa que desta forma contaría co voto favorable do Partido Popular en todos os puntos a gran terceiro, ou ben retirar o punto número 3, co cual o Partido Popular votaría a favor de toda a moción.
Partido Socialista. Bueno, boas tardes. Desde hai 15 anos, entre o señor Núñez Feijóo, se fixo un ataque totalmente contra o galego. Estamos vendo estes días que antes aquí falaban galego, agora vai a Madrid, cando se quere votar a Comunidade Europea o tema de euskera, catalán e galego, ven dicindo que casi que non existe ninguna destas linguas, é dicir, está atacando aos propios galegos, co cual eu personalmente penso que moita xente sentirá vergonha total de que seña incapaz de defender o idioma onde estuvo moitos anos de presidente e que case reivindicaba con unha actitude de decir que somos galegos, etc. Ora ben, hai que dicirles que o señor Feijóo, o señor Rueda, que se fixo unha verdadeira escabechina no galego no ensino en todas as institucións. Me parece sorprendente que aqueles que lutamos moito por idioma galego desde fai moitísimos anos, que además como os galegos falamos, como a maioría de moitos dos que estamos aquí, evidentemente que non podemos consentir cando a identidade dun povo o xerme fundamental del é o idioma. Eu non vou consentir, e penso que o noso grupo tamén, e máis os compañeros que estamos gobernando tanto do Delegán, que por parte de señores que van falando e que votan en contra dos intereses dos galegos, independientemente de que diga José María, de que se diga que o povo galego falou moi ben, pero unha cuestión é falar e outra cousa é tocar unha fibra sensible como é o tema idiomático, é dicir, un pobo ten seu idioma como os catalás e como os vascos, e que son lenguas cooficiais, independientemente que tanto se dicía por parte do Partido Popular que iba a haber moitos problemas no Senado co lema das linguas cooficiais. Non pasou absolutamente nada. É dicir, será unha cuestión que se está ahora totalmente cada un, grupos que son de tanto Bloque como pode ser Junts, como pode ser o PNV, poden falar no idioma que queiran e non pasou absolutamente nada, non é o Estado español. O que pasa co señor Núñez Feijóo sí que hai que dicir que ten un odio galego. Eso sí que hai que dicirlo claramente. E o está dicindo non só aquí, sino que fixo maniobras a nivel de Europa, como se reconocer os membros do Partido Popular, para que os linguas cooficiales non sexan en ningún momento aprobadas e recoñecidas. É dicir, as entidades dos povos, se algo teñen diferenciación, e así veñen recollidas na Constitución, que son as nacionalidades históricas. Que pasa? O Partido Popular lle molesta o galego. Moitos deles, iso hai que dicirlo claramente. Outros non, como todo, como Botica. Pero só hai que veros que petit comité, como dos cargos do Partido Popular, non me estou referindo aquí, é o primeiro como tamén pode ser o Partido Socialista, non vou dicir, os pusen o castelán como nome, como lingua propia. Non ten absolutamente nada que ver e non me molesta nin o máis mínimo, eso existe. Pero que sí, que non se pode fazer unha diferenciación é sobre todo o que están facendo o Partido Popular. O señor Rueda, desde que o señor Núñez Feijóo fixo esta campaña contra o galego a nivel de Europa, non dixo ninguna sola palabra. Cando encima se votou no Parlamento galego que fora recoñecida a nivel de Europa, a nosa lingua. Por lo tanto, que se explique, e que digo o señor Rueda, que dé a cara polos galegos, e sobre todo que se reprobe, eu penso que neste caso chegaríamos a decir que o ataque que fai o Partido Popular desde Madrid cos cortesanos madrileños, pois é un ataque directo á nosa identidade como povo e como lingua. Senadora Berta. Ben, moi brevemente, porque estou manifestamente de acordo con todo canto se está manifestando por parte tanto do compañeiro Guille como do compañeiro Luis Fernández. Querido José María, eu que non fui, nin son, nin tiño no horizonte pertencer ao UPG, estou bastante de acordo co que plantexaba o BNG, entón o noso voto como grupo municipal vai ser favorable e creo, independentemente de que se vote en conjunto por puntos, que todos deberíamos estar de acordo. Bueno, chegado a este punto, teño que advertir unha cousa que me indica o secretario, é que respecto dese punto número 3, para adherirse a esa plataforma habría que facer unha tramitación administrativa e habría que ver, entre outras cousas, se leva implícito algún compromiso económico que non o sabemos. Entón, bueno, isto queda nunha declaración de intencións, pero despois haberá que ver o trasfondo desta situación. Bloque Nacionalista Galego ten o segundo turno de palabra.
Ben, vamos a ver, empezar por decir que cando o señor Rueda é o primeiro que se encarga de que o noso idioma non seña de uso no Parlamento Europeo, é decir unha cousa moito máis importante incluso que todo eso, que por primeira vez en democracia se proíbe o uso do ensino, o uso do galego no ensino de materias científicas como matemáticas. Tenho compañeros que foron experientados por utilizar o idioma galego na súa área de matemáticas, por exemplo, vergoñento. Cando dixen que o señor Fraga non pasaría iso, aseguro-vos que non pasa aquí. Tiña bastante máis sensibilidade cos seus sucesores na cuestión da lingua. Non vamos a retirar nada, e se se aproba, aproba, e se non se aproba, pues, cada un que asuma a súa. Partido Popular. A ver, contestando un pouco, señor David, eu creo que vivimos en dos comunidades totalmente distintas. Eu, por todos, he coñecido por a xente que está aquí que teño 3 fillos. A ningún dos meus escutei dicir que as clases que lle daban eran en castelán. A ningún. Ao contrario, me dicían que eran máis. Os 3 son grandes falantes. O cual, por eso, debo vivir en comunidades totalmente diferentes. En canto a contestarle ao señor Fernández, dice que hai unha campaña contra a lingua galega. Eu non sei onde está a campaña. Non é en televisión española, nin en redes sociais, non sei. Non sei onde o Partido Popular está facendo unha campaña contra o galego. O que está facendo o Partido Popular, claro, o señor Luís Fernández, que non quer apoiar que en Europa se fala castelán, digo castelán vos quer, o catalán, máis o galego, o que non quer o Partido Popular é darlle razón ao Puigdemont. Ten que facer o Partido Socialista, é lógico. A ver, é unha petición. Eu non estou mentindo nada, é unha petición que fixe o señor Puigdemont fai cuantos meses dicindo que tiñase que aprobar sí ou sí no catalán se falase no Parlamento Europeo. Bueno, aí está recollendo o que se estaban pedindo, non? Entón, por eso o Partido Socialista apoia firmemente que se fale no euskera, catalán e galego na institución de Europa. Non por simplemente é porque hai que seguir dando de comer o señor Puigdemont e así o señor Pedro Sánchez pode seguir estando na institución. Eu creo que hai que ser realistas, non só ao Partido Popular, tanto só ao Partido Socialista como ao Partido Socialista galego. Sí, o Partido Popular, como comentaxe, sí que ganou as eleccións, como sabemos todos aquí, ganou as eleccións por maioría absoluta. E seguirá ganándolas durante moitísimos anos máis, como sigades o Partido Socialista, como siga a Renuncio do Bloque Nacionalista Galego, facendo unhas políticas de confrontación alentadas por un pedal, alentadas como Ernesto Renda, pois seguiré estando na Cámara do Bloque Nacionalista Galego e seguiré estando na oposición, como non cambiades a forma de fazer políticas nesta comunidade. Nada. E, bueno, os órgãos da contestar, xa dixo comunidade autónoma de nacionalidade histórica. Eso xa indica o concepto que ten o Partido Popular do que é Galicia. E os secundarios onde se lle ocurriría nin aos vascos, nin aos acatalás, en ningún momento facer eso, xa que están reconhecidos como nacionalidade histórica. Porque temos unha cuestión diferencial respecto que nos está dicindo en Europa. O señor Núñez Feijóo, independientemente, eu non teño nada que ver co señor Puigdemont aquí. A mí o que me interesa é o galego. Se a vosotros vos interesa, claro, que non vos voten a favor do Congreso dos Diputados, é como non queríades gobernar, porque non é necesario, entendes? O que pasa que non vos deixan, pero eso xa non entro nesa cuestión. A mí o que me interesa é o galego, o ataque do galego. É máis, desde que entramos nós aquí a gobernar en Vilalba, que se está facendo casi todo en galego, mentre estuveche disposto durante moitos anos o desprecio que se fixo ao galego non ten parangón. É máis, tiñedes unha normalización lingüística contratada que nin aparecía a traballar. Eso porque sepades o que facíades vos o galego neste concello. Nada máis, o noso voto vai ser a favor. Bueno, creo que por todos é que recentemente o Partido Popular maniobrou en Europa para que non houvese unanimidade entre o galego, o catalán e o vasco, por certo, linguas oficiais no Estado español, como así o recoñece a súa Constitución, pudesen empregarse tanto a nivel das institucións europeas como o castelán, e iso creo que non é discutible.
persoas preocupadas pola lingua catalana, podemos falar de cando José María Aznar, para manter o goberno de España, falaba catalán na intimidade. Así que vamos proceder a votar esta moción do Bloque Nacionalista Galego que, tal e como fixo saber o seu concello, se mantén cos puntos que está neste momento. Por tanto, votos a favor, votos en contra, abstencións, queda aprobada coa abstención do Partido Popular. Temos agora unha moción que presentou o BNG por urxencia e vou a dar a palabra ao voceiro do BNG para que explique o motivo da urxencia desta moción. Ben, fago unha exposición, leo as exposicións de motivos. Esta moción ten que ver sobre a reconversión. Non ten que explicar a moción, ten que explicar o motivo por o cal o BNG presenta por urxencia esta moción ao pleno, cal é o motivo de que non se incluíse para o seu debate na orde do día como o resto de mocións e se presentara para o seu debate urxente. Bueno, pois, porque así o dicen, sin máis, non creo que explicar. É dicir, no seu momento non nos deu tempo a preparar antes e fixamos agora. Parece-nos que temos todo o dereito do mundo a 48 horas antes do pleno, presentar unha moción de urgencia e que, en todo caso, que o pleno decida si se admite ou non se admite esa urgencia. Non teño máis que decir. Si a señora alcaldesa non quere que diga de que se trata a moción, non digo. Non, primeiro hai que, como debería saber o concelleiro do Bloque Nacionalista Galego, cando se presenta calquer cuestión por urxencia, tanto cando fai o grupo de goberno como fai calquer grupo da oposición, non sei se se dá conta nas creo que máis de 20 sesións plenarias anteriores na que estivo vostede como concelleiro, cando se presenta un asunto por urgencia, antes de incluílo na orde do día, hai que votar esa urgencia. É a persoa que presenta ese tema, pois debe argumentar cal é a urxencia pola que se presenta a este pleno e non pode esperar a seguinte sesión plenaria. Pois mira, a urgencia é que estamos deseosos de saber de unha vez por todas por que se nos transforman as mocións rombos e queremos que se nos argumente pois con legislación e que se nos explique, porque no seu momento persoas do BNG que tivemos conversas con a Secretaría do Concello, pois nos decía que claro, que había mocións que comprometían os presupostos municipais, entonces que eso que non se podía aprobar, que había unhas competencias que son competencias da alcaldesa e outras competencias que son competencias do pleno, e entonces nos queremos... Creo que queda claro que non hai ningún motivo para presentar esta moción de urgencia, claro, é evidente, o propio voceiro expuxo. Como ven sendo habitual en todas as sesións plenarias dende hai moito tempo, e supoño que todos os partidos compartirán esta postura, sempre se votou favorablemente a urxencia dos temas porque sempre se fixo os responsables desta cuestión e non se trouxeron cousas por vía de urxencia cando perfectamente podían haberse preparado en plazo ou podían esperar a seguinte sesión plenaria. Vou esperar a escoitar as posturas dos distintos grupos e manifestaremos tamén o sentido do noso Partido Popular. Pero ten que entrar para decir o seu planteamento en relación á urgencia. Estou de acordo con xa, sí, estamos totalmente de acordo. O Partido Popular no anterior pleno, xa, como recordarán todos aqueles presentes, non debatimos ningún robo, porque sigo pensando, me parece absurdo debatir. No, pero estamos falando sobre a urgencia, non estamos falando sobre o fondo do asunto. Estou explicando por que é urxente, porque entendo que é urxente. Entón, eu entendo que é urxente por ese motivo, porque xa o Partido Popular non quiere. Entón, sí que lle damos razón, señora Lili, cando solicita un informe de por que caben eses drogos, ahora mocións ahora. Ben, procedemos a votar a urxencia da inclusión na orde do día da moción proposta por o Bloque Nacionalista Galego. Votos a favor? Ben, ten a palabra o voceiro do Bloque Nacionalista Galego para a defensa desta moción. Gracias. Paso directamente a la exposición de motivos.
ven sendo habitual no presente mandato institucional a conversión das mocións en prorrogas por parte da Alcaldía ao obeiro dun informe solicitado á Secretaría Municipal que fai unha interpretación legislativa tan respetable como discutible. E isto é unha práctica que xa xerou polémica no mandato anterior, por retorno da sesión plenaria o 29 de setembro de 22 dos partidos na oposición, como medida de protesta ao non veren atendidas as súas xustas demandas. No pleno aludido, o portavoz do Partido Popular, Agustín Mamonde, cualificou a postura do equipo de goberno como unha censura previa e o vocero de Vilalba Berta, Modesto Renda, de forma máis beligerante, como atropelo democrático sen precedentes na historia do Concello de Vilalba, nun intento desesperado de silenciar a oposición. O BNG non pretende entorpecer en absoluto o desenvolvemento da actividade municipal, senón manter a coherencia co programa electoral e buscar a máxima transparencia posible, evitando o validado de competencias do propio pleno no convencimento de que este é o mellor servizo que se pode prestar á democracia e á poboación. Compre salientar que hai concellos nos que mesmo as preguntas son formuladas nos plenos por membros dos partidos na oposición directamente ás áreas de goberno implicadas en ser presentadas previamente. Ao estar recoñecido, ademais, pola propia Secretaría o sentido non vinculante do informe de referencia, só cabe entender a conversión das mocións en rogos como unha medida política interesada e arbitraria para tratar de eludir o posicionamento do equipo de goberno evitando a votación para limitar os dereitos legítimos da oposición. O veiro do exposto, o BNG de Vilalba, somete a debate e a aprobación do Pleno a presente moción consoante ao seguinte acordo. O Pleno do Concello de Vilalba acorda exixir ao equipo de goberno e ou a Alcaldía a entrega por escrito ao inicio de cada sesión plenaria de cada un seu informe xurídico fundamentado que xustifique todas e cada unha das conversións de mocións en novos. Vilalba, 26 de marzo. Partido Popular. Ben, bueno, como comentaba antes, cando no anterior pleno, hai 2 meses ahora, que se fixo, pues, o Partido Popular que xa vai a transformación que facía o equipo de goberno, no caso alcaldesa, facíamos moita alusión, sobre todo, que dicía de que era época Vilalba Berta. Facendo un pequeno recordatorio, que fixo o portavoz do Bloque Nacionalista Galego, Vilalba Berta, o seu portavoz Modesto Renda, dicía atropelo democrático sen precedentes na historia do Concello de Vilalba, sen precedentes semellantes na provincia de 40 anos de democracia, nin nos peores anos de maiorías absolutistas do Partido Popular se atreveron a chegar tan longe, e podería realizar moitísimas máis citas que podemos recoller da hemeroteca, que é o que ten a hemeroteca. Neste mesmo pleno, neste tempo de 2 meses, o portavoz do BNG, cando o Partido Popular fixo esta exposición de motivos por tema de cambio de mocións a robos, decía o seguinte: falar de trasvase de mocións a robos, bueno, é unha competencia da Alcaldía, pois teremos que tratar. Se a Secretaría e a Alcaldía deciden que isto é competencia da Alcaldesa, non hai nada que rascar. Non entendo moi ben porque unha moción se traslada a un robo, cando simplemente se debate e o que se aprobe nesa moción non vai significar un gasto, digamos, para o Concello que pode. Non sei, é o que entendo. De todos modos, acatar a legalidade. Ben, servido o club, alegramos que, por fin, o BNG se dese conta de que estaban cambiando mocións con robos, que se estaba valendo de contido os seus pelos municipais. As mocións son instrumentos reconhecidos na maioría de regulamentos orgánicos municipais, como propostas legítimas dos grupos políticos. Transformadas unilateralmente en robos vulnera o funcionamento regrado do Pleno e limita o seu papel como órgano deliberatorio de control. Unha moción exixe un posicionamento político do conxunto da corporación, obriga aos grupos para retratarse e permite que a cidadanía coñeza a súa postura. Un robo, en cambio, non se vota nin xera ningún compromiso nin consecuencia. Converter mocións en robos de maneira sistemática constitui unha práctica de obstrucción institucional. Impide que os grupos políticos poidan exercer o seu dereito para presentar iniciativas e que estas sexan debatidas e votadas democráticamente. Cada moción representa a unha parte da ciudadanía que votou a ese grupo político. Non permitir o seu debate como moción supón desatender e menospreciar esa voz. Agora resulta que o BNG solicita un informe jurídico fundamentado que xustifique todas e cada unha das conversións de mocións en robo. Pois xa lle digo, señora Vite, que o informe habemos de ter, eso non se preocupe. Pero tamén lle digo que o informe é preceptivo e técnico, pero non ten forza decisoria nin vinculante para os órganos políticos, o cal quedará a decisión da alcaldesa. A cal será a de seguir modificando as mocións en robos e o equipo de goberno seguirá mudando mocións en robos. E todo isto manifestar que o Partido
Popular vai votar favoradamente e tal. Ben, bueno, eu creo que en todas as sesións plenarias onde se volve unha e outra vez a este tema, é verdade, créanme, eu estou segura que isto responde única e exclusivamente á falta de ideas da oposición. Hoxe, as propostas que se traen a este pleno podrían ser todas perfectamente un robo de dúas liñas para o que non se necesita debate. E vamos a volver a debatir sobre isto, pero que ademais hoxe vou me poñer seria, porque hoxe creo que esta moción do BNG atenta contra moitas cousas e se está traspasando unha liña e se fan acusacións que creo que é necesario aclarar unha vez por todas, e o descoñecemento de moitas cousas non ten que ser responsabilidade do equipo de goberno. Vou empezar por principio da moción. Ven sendo habitual no presente mandato a reconversión de mocións en robos. Non é verdade. No ano 2022, o secretario municipal, que é o asesor xurídico legal da corporación, emitiu a petición da alcaldía un informe que todos os grupos teñen a súa disposición e que estou segura que ningún dos concelleiros que está hoxe aquí e que fixo uso da palabra nesta moción o leu, porque senón non dirían ninguna das cuestións que dixeron. Despois, vou non ler. Levamos 3 anos xa desta performance, donde, dependendo do día, se debaten os robos con normalidade ou non se debaten. Uns días, así aleatoriamente, levantámonos e ímonos, outros días debatimos, outros días chegamos e hoxe non me dá gana de debatir, e creo que hai que ser serios. Si o voceiro do Partido Popular lle di aos outros partidos que non teñen criterio, pois tamén o ten que aplicar o Partido Popular. Despois, faise unha afirmación que para min é grave, que se di que é unha interpretación xurídica discutible do secretario municipal. Todos podemos estar de acordo ou en desacordo coas interpretacións xurídicas, pero para iso tamén hai que ter un criterio xurídico e hai que discutir xurídicamente as posturas. O que non podemos é ter un planteamento de barra de bar e discutir planteamentos do asesor xurídico da corporación que, por outro lado, cando emite un informe, ese informe obviamente non é de obligado cumprimento, o mesmo cando informa unha licencia urbanística. Nós podemos coller, pasarnos por o forro o informe do secretario do Concello e ir en contra do seu criterio e dar unha licencia contra o criterio dos técnicos. Podemos facelo, claro que podemos facer, pero iso está no Código Penal e ten un nome e non o imos facer por algo, porque para iso, en todas as corporacións e en todos os concellos hai un interventor e hai un secretario, que son a quen lles corresponde interpretar e a quen lles pedimos informes por algo, porque confiamos no seu criterio. Se unhas veces ese criterio é discutible, pois outras veces tamén non pode ser. Despois, afírmase nesta moción que o BNG non pretende entorpecer o desenvolvemento da actividade municipal. Eu creo que sí o pretende, porque no momento en que existe un informe xurídico do secretario onde se explica taxativamente por que se produce a reconversión de mocións en robos, non é necesario que para cada unha desas mocións se faga un informe, porque tampouco hai que ser un lince, e permítanme a expresión, para saber que ese informe xurídico de todas e cada unha desas mocións pois lle vai a levar un tempo facelo ao secretario, tempo que deixará de adicar a outras cousas, e non só eso, senón que, ademais, xa sabemos de antemán en que sentido vai informar o secretario esas transformacións de robos en moción, porque xa o puxo por escrito no ano 2022 e todos os presentes coñecen perfectamente ese informe. Despois, faise outra, para mí, acusación grave, que é o baleirado de competencias do Pleno. Eu creo que tampouco se molestou ningún dos señores concelleiros que fixeron uso da palabra en ler cales son as competencias do Pleno. Primeiro, a competencia de fixar a orde do día é da alcaldía e, ademais, é unha competencia indelegable. Por tanto, querer evitar que a alcaldía poida facer uso desa prerrogativa si é querer atribuirse competencias que non son do Pleno.
e o pleno pode debatir nos plenos a orde do día que fixa a alcaldesa, porque así o di o ROF e o di a Lei de Bases de Réxime Local, e non o invento eu. Despois, tamén hai outra afirmación que me parece grave. Noutros concellos pódense formular preguntas de viva voz, que o voceiro do BNG descoñeza que neste concello tamén se pode facer, e xa se fixo en ocasións, tamén me parece grave. Esa é unha prerrogativa que teñen todos os concelleiros e concelleiras e chámase facer preguntas de viva voz ou in voce, que xa se fixeron varias veces nas sesións plenarias, e que o equipo de goberno ten a facultade de contestar nese pleno se coñece a resposta ou deixala sobre riba da mesa para a seguinte sesión plenaria. Despois, vou incidir tamén no do sentido non vinculante do informe do secretario. Decíales antes, el pode informar unha licencia de obra e nós podemos, se o seu informe é desfavorable ou devolver unha fianza ou unha garantía, claro que podemos saltarnos o informe do secretario, pero eso é algo moi grave e creo que non é vontade de ningún dos que estamos aquí. E despois, outra cousa máis importante aínda, por se non o sabe, señor Albite, vostede pode pedir informes, vostede ou calquera concelleiro ten a prerrogativa de pedir informes xurídicos do secretario da Corporación sin necesidade de traer esta moción a pleno e sin necesidade de que a alcaldesa o pida. É necesario un tercio dos membros da Corporación e o secretario informará calquer asunto. E despois, tamén ten que saber outra cousa. Isto levaríanos a que o secretario ten un plazo de 10 días para facer ese informe, co cual vostede teria que presentar as mocións con unha antelación de 10 días hábiles a formar a orde do día do pleno, co cual estaríamos permanentemente entre informes, mocións, e iso levaríamos a parálise do Concello. Eu o que quero que vexa é o absurdo da moción que hoxe presenta. Existe un informe do secretario que lle vou ler agora, que vostede coñece porque fai alusión ao mesmo, do que ten copia, do que le vamos falando ao longo de case todas as sesións plenarias, por lo menos desde que eu sou alcaldesa, é que, como coñece o sentido dese informe, todos os informes que lle fixera o secretario naturalmente irían na mesma liña e manterían ese criterio. Eu creo que expliquei suficientemente, pero vou a pasar a lerlle partes do informe do secretario porque creo que é fundamental e ao mellor, dunha vez por todas, van entender a explicación que nel se dá, porque estou segura que non fixeron o exercicio de ler. O secretario no seu informe recolle o que establece o ROF ao respecto, que nos acaban de ler aquí, e despois explica que hai dous tipos de mocións, as coloquialmente chamadas mocións políticas, que son propostas que sin ter por obxecto realizar determinadas actuacións administrativas de competencia municipal, non obedecen á xestión de asuntos corporativos, limitándose a perseguir a aprobación de manifestos, declaracións institucionais e outros de carácter análogo, como a que vimos de debatir e de votar. Son mocións que simplemente pretenden o posicionamento do Concello en relación a problemáticas que, aínda que teñen incidencia municipal, exceden das puras competencias municipais e realízanse no exercicio do dereito de petición a outras administracións públicas ou de dereito de liberdade de expresión. E despois están as verdadeiras mocións, que son as que define o ROF, e que nada obsta para que teñan carácter resolutorio, xa que persiguen a adopción dun acto administrativo que nacerá se se obtén a maioría requerida para a súa aprobación. As mocións resolutorias aquí descritas deben versar sobre as competencias que se encontran atribuídas ao Pleno da Corporación polo ordenamento xurídico, que se proceden a analizar no seguinte apartado. Por tanto, e volvo outra vez ao mesmo tema. Se vostede presenta unha moción que é competencia do Pleno, o Pleno vai debatir e votar esa moción. Se o que vostede pide é competencia da alcaldía ou competencia da Xunta de Goberno, igual que a alcaldesa non pode aprobar cousas que lle corresponden ao Pleno porque ese acordo é nulo,
Tampouco o Pleno pode arrogarse as competencias da Alcaldía nin da Xunta de Goberno, e creo que non é tan difícil de entender. Por tanto, corresponde ao Pleno as seguintes atribucións: o control e fiscalización dos órganos de goberno, os acordos relativos á participación en organizacións supramunicipais, a alteración do término municipal, a creación ou supresión de municipios e das entidades ás que se refire o artigo 45, a creación de órganos desconcentrados, a alteración da capitalidade do municipio e o cambio de nome deste ou daquelas entidades e a adopción ou modificación da súa bandeira, insignia ou escudo. A aprobación inicial do plan xeral e a aprobación que poña fin á tramitación dos planes e demais instrumentos de ordenación previstos na legislación urbanística, así como os convenios que teñan por obxecto a alteración de calquera destes instrumentos. A aprobación do regulamento orgánico das ordenanzas, a determinación dos recursos propios de carácter tributario, a aprobación e a modificación dos orzamentos, a disposición de gastos en materia da súa competencia e a aprobación das contas. Todo iso de acordo coa lei reguladora das facendas locais. A aprobación das formas de xestión dos servicios e dos expedientes de municipalización. A aceptación de delegación de competencias feita por outras administracións. A formulación de conflitos de competencias a outras entidades locais. A aprobación do persoal, será da relación de persoal e da relación de postos de traballo, a fixación da cuantía das retribucións complementarias fixas e periódicas dos funcionarios e o número e réxime do persoal eventual, o exercicio de accións judiciais e administrativas e a defensa da corporación en materias de competencia plenaria, a declaración de lesividade dos actos do Concello, a alteración da cualificación xurídica dos bens de dominio público, a concertación das operacións de crédito cuxa cuantía acumulada dentro de cada exercicio exceda do 10% dos recursos ordinarios do orzamento, a aprobación dos proxectos de obra e servicio cando sexan competencia para a súa contratación ou concesión e que non estén previstos nos orzamentos, aqueles outras que lle deban corresponder ao Pleno por exigir a súa aprobación unha maioría especial e as demais que expresamente lle confiran as leis. Por tanto, todo o que exceda desto non é competencia do Pleno. É dicir, non pode traer vostede aquí unha moción por a que a alcaldesa non sei, faiga algunha cousa ou por que a Xunta de Goberno faga algunha cousa da súa competencia. O que poden presentar e debatir son mocións que señen competencia do Pleno. E vou a ler outro, o punto terceiro do informe do secretario. As cuestións relativas ao exercicio da potestade de control e fiscalización dos órganos de goberno atribuídas ao Pleno debe levar a cabo en sesións plenarias ordinarias, dunha parte dedicada a estes menesteres que debe de contar con sustantividade propia e inequívocamente diferenciada da parte resolutoria da sesión plenaria. As cuestións rogadas que non son competencia plenaria, é dicir, aquelo que se lle pide ao Pleno que non é a súa competencia, en ningún caso pode ser sometida a votación, a efectos de que a mesma poida crear un ficticio compromiso da entidade de executar unha actuación específica. É dicir, que se aquí traemos un acordo plenario que sexa competencia, ben da alcaldía, ben da Xunta de Goberno, e o aprobamos, ou algo, pois, sin a tramitación dun expediente previo, etc., é nulo de pleno dereito. Entón, podemos votarlo, pero non sirve de nada. Estaríamos facendo ver aos veciños e veciñas que se tomou un acordo que non vai a ter ningún efecto. Dito isto, espero que quedase suficientemente aclarado e tamén, pois, unha vez se vote esta moción, obviamente o que se pide sería arrogarse as competencias da alcaldía e le pedirei un informe ao secretario para que quede claro e manifesto que isto é nulo de pleno dereito, porque así o día a lei de procedimento administrativo, que son nulos os actos dictados por órgano manifestamente incompetente. Agora ten a palabra Pilar Manuel. Ben, de novo esta cuestión ven a sesión plenaria e de novo afirmacións que na anterior legislatura se fixeron do grupo municipal de Villalba Verde se poñen en riba da mesa. Dixe non sei se na última ou na anterior sesión plenaria, e volvo a repetir, ustedes, os concelleiros e representados,
moitos dos cales estades aquí hoxe estaban na pasada legislatura, e os veciños que asiduamente escoitan os plenos ou asisten como público saben da miña e da nosa opinión ao respecto desta cuestión. Díxose anteriormente, falamos dun informe xurídico que, lógicamente, respetamos sempre na oposición e agora, pero obviamente nós pois interpretábamos dun xeito diferente a cuestión política, non esa última potestade da alcaldía. Entón, señores do Partido Popular, señores do PNG, como saben a nosa opinión, como saben a miña opinión, claro, podría dicirlles aquí a miña opinión tamén ao respecto de cuestións de obras no Estado, podría ser diferente. Tamén me gustaría ser ministro de Fomento. Non o son. Por qué? Porque os veciños, os ciudadanos non me votaron. Os veciños votaron para ser o responsable do urbanismo, para ser o responsable de infraestructuras rurais, de mobilidade e de desenvolvemento industrial. E lles quero dicir con isto que nesta legislatura Vilalba Aberta actúa coa forza dos votos que tivo nas pasadas eleccións municipais. Iso chamase pragmatismo, sí, pero chamase tamén capacidade de diálogo e de negociación. Cando Vilalba Aberta se senta nunha mesa de negociación para conformar un goberno co Partido Socialista, Vilalba Aberta pon en riba da mesa unha serie de cuestións do mesmo xeito que o Partido Socialista as pon. Dado que neste caso é diferente en anteriores sesións plenarias, a proposta ven dos compañeros do BNG, permítame unha maldade, señor Alvite, cando nós nese momento de negociacións pois lle tiramos o guante a súa formación política para que en última instancia apoiara a nosa reivindicación á alcaldía. Legitimamente, o Bloque Nacionalista Galego, o BNG, dixo que primeiramente nosotros tínhamos que chegar a un acordo co Partido Socialista e que eles apoiarían a formación máis votada entre as forzas de esquerdas e, lógicamente, legitimamente tamén, Vilalba Aberta intentou na mesa de negociación conseguir o mellor para os veciños e as veciñas. Por tanto, é moi sinxelo coa forza que dá a maioría absoluta facer propostas de máximos. E a miña idea e a miña formación política saben a vostedes, saben perfectamente porque así o trasladamos aquí na anterior legislatura. Pero nesta legislatura a realidade da confianza dos votos que os veciños e veciñas depositaron na súa urna non arroxou a Modesto Renda como alcalde de Vilalba. Relegou, neste caso, e é unha honra inmensa para min, a tenencia da alcaldía. Por tanto, non é a miña potestade decidir sobre de este ou outro informe xurídico. Dixo a señora Roco, e isto é unha verdade incontestable, é potestade da alcaldía. Entonces, con isto eu creo que lles estou sendo meridianamente claro e meridianamente sincero, porque non se podría decir outra cousa. Entón, eu creo que do que se trata aquí é dunha cuestión política. O Partido Popular, o todos en reiteradas ocasións, agora somos compañeiros do Bloque Nacionalista Galego, entón creo que tamén debe ser pois, unha aprendizaxe para todos e cando os veciños volvan a emitir o sentido do seu voto e as formacións políticas, no caso de non haber maiorías, nos sentemos a falar e a dialogar nas mesas de negociación, pois creo que é un momento indicado para poñelo. Agora, na realidade desta legislatura, eu creo que é un debate, pois se me permiten, non estéril, en tanto que pois é legítimo que quen ostenta a alcaldía o intenta dese xeito. Nada máis é esa é a miña opinión. Venga. Sí, bueno, vamos a ver. Seguramente se pode interpretar isto como unha gran bronca da señora alcaldesa ao concelleiro do BNG. Eu non o tomo así. Simplemente non me gusta que non me interrumpa nadie cando fala. Vamos a ver. Quería decir, primeiro, o meu absoluto respeto a persoa do secretario, aos seus informes, pero tamén teño que decir que consultadas outras fontes jurídicas, pois se me ten informado de que, bueno, se é unha moción ou un robo, mentras tanto se cumpla coa legalidade, quen decide é quen presenta esa moción ou ese robo. É dicir, outra cosa é que eu presente unha moción ou que nós presentamos unha moción que sexa unha competencia da señora alcaldesa, evidentemente, ten toda a todo o mundo, legalmente, non se pode falar. Ahora, nos explicamos que algunhas cuestións
pues como que son interpretables a nivel jurídico. E así se nos trasladou. Por eso presentamos esta moción. Non foi por tocar as narices, nin por querer arremeter contra o secretario, nin contra o equipo do goberno. Simplemente porque nos pasou en reiteradas ocasións que temos presentado mocións e automáticamente se pasa un robo. Vale? Queríamos saber por qué. Ese informe do que a señora alcaldesa me leu e tal, pues eu non teño ningún problema en facerlo. Eu non coñezo ese informe. Eu, dese informe, pues sei o que se falou co señor secretario e que ele, con toda a boa intención, nos explicou, nos trasladou a 3 persoas que estuvemos con ele e ele amablemente nos explicou. Vale, o que eu entendí foi que era unha cuestión máis ben de presuposto ou cando presentabas algo que se saíra das túas competencias. Aí, está hecho. Si isto les parece, les é unha, non sei, que vai a traer unha carga de traballo, non sei que, bueno, pues teremos que estudiarlo moito antes de, e antes de presentar unha moción, pues non sei, contratar un bufete que nos asesore. Non pode ter ningún problema. Sempre cando este fora do legal, como decía, como lle manifestaba o compañero do Partido Popular, pois aí, non creo que son tanta mala legalidade, sempre tendo, por suposto, menospreciado o traballo de ninguén. Por suposto. Non é nada máis. Partido Popular. Bueno, contestando yo, señor Modesto Renda, bueno, a non se gobernamos, cuando dábamos plenos, ahora que se gobernan, se sigue o pleno, que se trata de mocións a robos, a los países cambian. Bueno, é un cambio de opinión, unha cousa bastante acostumada a muchos años políticos, sobre todo que va a decir un cambio de opinión. Acepto, a alcaldesa, moi cabreada sempre con este tema, reconozco que é un tema que non lle gusta tocar, ¿no? Pero non vamos contra él, simplemente vamos con la decisión que toma de cambiar esas mocións sobre robo. Dice que é unha interpretación jurídica. Non é unha interpretación jurídica. É un informe non vinculante. A alcaldesa ten a potestad de aceptar o informe que vai o secretario de modificar esas mocións sobre robos ou non aceptar. A alcaldesa acepta de modificar prácticamente todas as mocións que presenta tanto o Partido Popular como o Bloque Nacionalista Galego en robos. É unha potestad que ten a alcaldesa. Eu pode enumerar, eu te aí un informe do secretario, pero eu tamén pode ler a naturaleza, ou cría a naturaleza do informe do secretario. O secretario municipal actúa como federatario do asesor jurídico do pleno e da corporación, conforme o artículo 92 bis da Lei das Bases de Régimen Local. Os seis informes son preceptivos e técnicos, e non teñen forza decisoria nin vinculante para os órganos políticos. O equipo de goberno pode ter en conta, pero non está obligado a seguir o seu contido se non hai norma imperativa que exige. A competencia para admitir as mocións corresponde á presidencia do pleno, neste caso, a alcaldesa. Pero a presidencia non pode usar un informe como excusa para limitar dereitos políticos. O informe non pode suplantar a vontade do pleno nin anular unha moción que cumpla os requisitos. Que era o que facía, o que comentaba ahora mesmo con o seu compañero do Bloque Nacionalista Galego. O informe non pode alterar a naturaleza dunha iniciativa política. Se unha moción presentada cumple con os requisitos formais, tema de competencia municipal, presentada en plano, etc., non pode ser naturalizada como un robo por un informe técnico. Cambiar a robo implica alterar o seu contigo e consecuencias políticas como votación, o cal excede a función técnica do secretario. En canto a xurisdicción e doutrina, a jurisprudencia do Tribunal Constitucional e do Tribunal Supremo ha reconhecido repetidamente que o exercicio da función representativa dos conselleiros non pode ser limitado arbitrariamente. As garantías do artículo 23 da Constitución, dereito a participación política, vulnérase se non se permite o debate e votación de iniciativas políticas baixo excusas regulamentarias ou técnicas. Facemos caso a informes que fai o secretario, como informe xurídico que dice a alcaldesa, pero cando hai un informe do secretario de reparo de algún tema, pois ese ao mellor non lle facemos caso, non entendemos esas varas de medida. E por último, sí que me gustaría que hai aquí dous concelleiros que durante anos estiveron comigo no Concello de Villalba, porque estaba na oposición, cantas mocións se lle convirtió no Partido Popular de maioría absoluta, cantas mocións se lle convirtió en Europa.
Partido Popular. A mí non me molesta que levo o tema personal, ni creo que seña nada personal coa alcaldesa, ni moito menos, pero sí que cando se pon por parte de concelleiros e concelleiras en dúbida a interpretación xurídica que fai o secretario da corporación, pois eu creo que cando menos unha falta de respeto hacia esa persona. En segundo lugar, claro que o informe non é vinculante, eu mesma o dixen na miña primeira intervención, e o que me molesta é que teño a sensación de que non me escoita. En sesión plenaria, tras sesión plenaria, volvo a explicarles o mesmo e volvenme a argumentar exactamente o mesmo sin escoitar nunca o que eu digo. Pero para que lles quede claro, voullelo explicar outra vez máis. Esta alcaldesa, que neste momento ten a facultade de fixar a orde do día do pleno, comparte plenamente o criterio exposto polo secretario nese informe. E, no sucesivo, como xa se lles trasladou, pois a orde do día vai a seguir fixando exactamente baixo este criterio. E máis, retos a que me digan unha sola vez que unha moción se reconvertise en robo e fose competencia plenaria. Retos a que o fan. Si fan eso e encontran alguna, de verdade que, non sei, estou disposta incluso a admitilo, a decirlo públicamente, que nos equivocamos e que non seguimos sempre o mismo criterio. Creo que non hai ninguna sola vez. Creo tamén que o despacho do secretario está aberto sempre para todos os concelleiros e concelleiras, para todas as dudas que teñan. Non creo necesario que teñan que informar por escrito. En todo caso, se algún concelleiro ou concelleira considera que se está vulnerando algún dereito seu, ten a potestade, e sábeno, de acudir á vía contenciosa e reclamar os seus dereitos. Cando non o fan é porque saben que non teñen recorrido nese sentido. En canto ao informe xurídico, pedirei ao secretario que yo envíe novamente a todos e cada un dos concelleiros para que, por favor, fagan o favor de lelo. E despois fala de que se valeran de contido as sesións plenarias. Mire, a esta sesión plenaria veñen 16 asuntos, propostos polo goberno 8, propostos pola oposición creo que 4 ou 5. Non é responsabilidade deste equipo de goberno que se valeire de contido os plenos. Eu creo que hai moitas mocións, hai moitas propostas que se poden facer que non son competencia nin da Xunta de Goberno nin da Alcaldía e que as poden traer a este pleno. Sirva de exemplo a seguinte moción que vamos a debatir na orde do día, que é unha moción do Partido Popular donde os acordos é que o Concello de Vilalba poña en marcha un programa de actividades para nenos e nenas, sin saber se o Concello de Vilalba ten crédito adecuado suficiente para facer isto, sin saber nada, que os poña en marcha, sin un regulamento, sin... Claro, se nós aprobáramos esa moción, estaríamos dicindo aos terceiros, que son os nosos veciños e veciñas, que este verán vai haber un programa de actividades. E máis, sería inmediatamente executivo, incluso exigible. Calquera podería vir e dicir, onde está o programa de actividades? E que eu quero que o entendan, non quero que me den a razón, quero que o entendan, e creo que non é tan difícil. O que pasa é que moitas veces non interesa entender. E agora? Ben, moi rapidamente, eu creo que este é un bo exemplo, non? É o mesmo dicir que se poña en marcha acá que o equipo de goberno se comprometa a vindeiras anualidades, que son cousas moi diferentes. Entonces, neste senso, é unha cuestión eminentemente clara no marco xurídico. Pero para rematar o que lles dicía antes, eu creo que o pode entender calquera veciño e calquera veciña. E creo que sería bo para precisamente non valeirar de contido os plenos que os grupos da oposición tuveran tamén a ver, pois traer máis a desta, que é totalmente respetable, outras moitas propostas, porque eu lembro, non, cando nos estábamos na oposición, que éramos belixerantes con os gobernos, tanto do Partido Socialista, a minoría, como do Partido Popular, pero que intentábamos, non, na medida do posible, no aspecto propositivo, traer moito volume de traballo e vaya redundancia e proposta. Por tanto, bueno, que non se valeiren os plenos por culpa, neste caso, da oposición, porque creo que os veciños non están a todos traballando e chegando a acordos. A cuestión creo que xa foi debatida suficientemente, pero me gustaría pedirlle ao concello do BNG que retire esta moción.
A opción é que a vamos a votar e eu vou pedir un informe ao secretario donde se vou obligar a pronunciarse sobre a legalidade deste acordo coas consecuencias que ele poda implicar para todos os presentes. Non vou apoiar, porque Procedemos a votar a moción. Votos a favor? entendo que non lle falta Votos a nada. favor? A favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada esta moción. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é un robo, moción reconvertida do Grupo Popular para volver a poñer en marcha as actividades de verano para que nos entren a palabra o voteiro do Partido Popular. Non sei se o van a defender ou non, porque na última sesión plenaria os concelleiros do Partido Popular dixeron que non iban a poder intervir en ningún robo reconvertido. Non sei se o cambio de criterio se mantén, digo, si van a cambiar de criterio van a manter o mesmo. Teñen a palabra. Bueno, robo, acaba de decir usted no anterior punto que os robos, parte de ellos explicarían que eran robos que non necesitan debate. E vos segundo punto, e polo que acaba de decir, usted entendo que non se vai a debater. Non, vamos a debatelo se o proponente do robo quere debatelo. O que dixen eu foi que na anterior sesión plenaria o voceiro ese día do seu grupo fixo saber que o Partido Popular non iba a volver a debater robos que se transformasen, mocións que se transformasen en robos. Pregunto se o van a facer ou non o van a facer. Bueno, eu creo que se debería Ten a palabra. Sí, perdón. Entendemos que un robo é un robo, que se expón e que é un robo, que é máis, que se expón e non hai debate. Non sei, supoño que terá que aclarar vostede que é a presidenta desta sesión, non? Si me... Ya vos dei a palabra para defender Sí. esta proposta que trae o Partido Popular ao Pleno. Nada, pois o que pretendíamos, o que vimos explicarnos un pouco, é que se organizaban por parte do Concello, tanto co Partido Popular como co Partido Socialista, na que se chamaban Alternativa do Partido Popular, e despois co Partido Socialista eran as escolas de verano, unhas actividades para nenos, non? Ainda que cambia a denominación, pois esas actividades eran similares, estaban pensadas para os máis pequenos, para que tivesen esa oferta de ocio durante o verano. Era unha oferta de ocio bastante ampla, con variadas actividades, non? Hai dos veranos que non se organiza nada, o que pedimos é dar opción este ano. Decidiron quitar esas actividades, según comentaron noutra ocasión, por unhas cuestións económicas, pero non se den ninguna outra alternativa. E os niños en unha verano pois quedan sin actividades organizadas polo Concello, como se viña facendo antes. E esta justificación que dan, ademais, consideramos que pode ser cuestionable, porque o orzamento para outras partidas non tan necesarias, como si consideramos que é necesaria esta oferta de actividades que ademais será moi ben acollida polas familias. E o que pedimos é volverlas a poñer en marcha, que o programa se comece a executar neste verano e que se publique a programación e se abran as inscripcións con tempo suficiente. Partido Socialista. Hola, buenas tardes a todos e a todas. Para non ter ningún problema en debatir, aunque non é necesario votar. Entendemos que tanto o verano activo como as escolas se facían nun momento que non había outra alternativa de hacer para as familias. Agora mesmo contamos cos campamentos de verano durante todo o verano pola mañá, e ao ter as piscinas abertas todo o día con unha tontería que haxa no mesmo recinto, unhas piscinas que os nenos van tocar a tarde e unhas actividades a escasos metros, porque se están solapando actividades, nada máis que por eso. Ana Berta. Ben, respetando a decisión da Concellería delegada, pois non podemos máis que concordar. Belén. Estou un pouco descolocado. Sí, vamos a ver. Eu entendo que a Concellería correspondente terá resolto ese tema e lo terá organizado e non ten nada que decir.
si esas necesidades están cubiertas, pues amén. Bueno, pues como explicou a conselleira delegada, pues tanto o verán activo como as vilascolas fixéronse en períodos onde pues, non había tanto parque acuático como piscinas ao exterior e non ten moito sentido. De feito, os últimos anos que houve estas vilascolas tiñan moito éxito os primeiros días, pero despois a participación iba decaendo e había días pues, que había 2 ou 3 personas con monitor. Tampouco eran unhas actividades que tivesen moito éxito de convocatoria porque no verán pues, as familias teñen outras alternativas de ocio como praia, piscina, vacacións non están para seguir esa rutina de actividades. Pasamos ao punto número 13 que é un rogo do Grupo Municipal Popular sobre o mantemento e conservación do auditorio e do Conservatorio do Concello de Vigo. Ten a palabra o Concello Conceira do Partido Popular para este punto. Ben, o Concello de Vilalba conta con diversos edificios onde se goza de actividades culturais e deportivas, sobre que ao longo de moitos anos se foron construindo para o beneficio de todos e todas os veciños de Vilalba. Nos últimos anos, o goberno tripartito do PSOE e Vilalba Aberta tomou a decisión de acometer unha actuación preventiva para evitar danos aos usuarios do auditorio e conservatorio debido á inestabilidade das lousas que cubren a fachada do edificio, alegando posteriormente que pues, non atopaban empresas que puderan facer a reparación do mesmo. Despois de 2 anos non podemos tolerar que esta instalación continue degradándose. Os medios económicos necesarios para esta reparación cada vez serán máis elevados. Nin por estética, nin por seguridade debemos consentir esta situación porque o que está claro é que a xestión do equipo de goberno parece máis ben unha deixadeira de funcións. A consecuencia é a imaxe dun edificio onde tan importante como as actividades culturais podría ser a seguridade. E o eslogan de cultura segura asemella unha casualidade. Chega como todo marcado dentro alto da escaleira o carón da igrexa de Santa María para ver como no teito do edificio medran bidoeiros, ou que no corredor lateral onde se atopa a saída de emerxencia do escenario hai unha capa de ferroxe que dá unha idea do estado no que se atopa a estrutura, que debe de ofrecer precisamente garantía de uso en caso de emerxencia. Para que as cousas funcionen existen diversos plans a nivel técnico que permiten adiantarse aos fallos. En este caso deberían aplicar a norma máis elemental do mantemento, que gracias a ela estes problemas acaban sendo mínimos e os custes de reparación moito máis económicos, evitando que as instalacións colapsen e garantindo o uso das mesmas nas mellores condicións. Estes casos evidencian a ausencia dun control riguroso sobre o uso e o estado das edificacións e, por outra banda, isto deriva nun desperdicio de recursos públicos e non mala xestión municipal. En atención ao exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular leva ao pleno da Corporación Municipal o presente rogo. Instar ao equipo de goberno municipal que lle dé a máxima urxencia o arranxo e conservación do auditorio e conservatorio municipal, cometendo as obras necesarias e poñendo en marcha plans de mantemento que eviten así o malgasto de fondos públicos imprescindibles para acometer outro tipo de obras tan necesarias para os nosos veciños e veciñas. Bueno, en primer lugar, sí decir que hai un problema evidente que nadie pode negar. Lógicamente, o número de edificios que temos en Vilalba en mal estado é significativo. Por exemplo, neste mesmo que estamos agora a facer un investimento de 131.000 euros un convenio con a Diputación. Nós temos, o Concello, sabemos todos que temos unha limitación en canto aos ingresos e, sobre todo, o tema de obras ten unha complexidade importante. Sí que é certo que moitas veces aquí habría que fazer un proxecto, habría que fazer un estudio, e non entendo que a mellor moito máis pormenorizado das cousas. Hai que dicir que o Partido Popular, no seu momento, tuvo que cambiar todo o tellado de arriba, e que realmente foi un verdadeiro fracaso. Fai pouco tamén houve que suspender, me parece que na anterior legislatura, actividades porque non se cumplían os requisitos que había tamén no que ven sendo o escenario. Pero, bueno, independientemente de eso, sí que estamos de acordo que habría que facer un investimento. Pero nós
nós estamos abertos sempre a Xunta de Galicia nos apoiado. É dicir, é que hoxe mesmo acaba de salir entre os concellos limítrofes a Xunta de Galicia en Abadí fai un centro da terceira idade, en Pastoriza firmou un convenio por centros de día, en Cospito 563.000 euros do plan urbe para mañana unha rúa. É dicir, entonces, o Partido Popular nos ven a nos exixindo do que a instalación que fixeron, que está ben feita, que é un auditorio que hai que manter, que é un orgullo para Vilalba. Ademais, tanto é así que o noso grupo, na anterior legislatura, o que amañamos con toda esa rúa, que era verdadeiramente chamaba a atención. Por certo, os edificios que hai ali son comprados pola Xunta de Galicia e non ten amañado ningún. Tenos as silvas e tenos con portas abertas. Por lo tanto, tamén había que exigir que a Xunta de Galicia. Pero estamos totalmente de acordo con cal é a cuestión. Hai que facer un proxecto, hai que facer un estudio e depois sacar a licitación. Aí é onde están empezando a ver os problemas cas obras. Non hai empresas que se faigan as obras. É máis, alguna vez tivemos que fazer a adjudicación posteriormente porque non se presentan as empresas as licitacións, non hai traballadores, hai moitos problemas. Por poñer un exemplo, a que ven sendo a biblioteca presentáronse dúas empresas. A Casa do Concello, que dixéchedes que xa perdemos a subvención, dixéchedes por activa, por pasiva, se estaba partida de 1.100.000 euros que se van gastar aí, onde se consiguió 1 millón de euros de fondos europeos, tamén se dixo que estaba perdido. É dicir, que todo o que dice o Partido Popular que está perdido, pero nosotros estamos de acordo. Mira, mañá mesmo, vos que tedes fío directo das consellerías, de firmar os convenios que sexan necesarios. Eso, mañá mesmo, poñémonos a fazer un proxecto. Dentro de pouco vamos presentar unha subvención de arranxo de vivendas. Esperemos que, se non nos chega a subvención, que tamén nos lo paga a Xunta de Galicia, que vamos a apostar por eso. É que todo o que presentamos, salvo en concurrencia competitiva, non nos conceden absolutamente nada. Entón, temos os recursos escasos, temos obras, e temos que moi ben rodirnos toda a fachada. Estou de acordo que é un peligro. Pero tamén temos outras aulas que temos que amañar, como esta, se non chegas a la Diputación, entra algo por todos os lados. Eso hai que dicir, os pabellóns que estaban nun estado malo, porque non se mantuveron no seu momento. Bueno, non pasa nada, pero tamén nos pasaría a nós se tuviéramos edificios, a mellor non teríamos a capacidade. Por lo tanto, collemos o guante, pero tamén o que dicimos é necesitamos fondos e realmente é necesario. Estades aí, podedes escribir un convenio que a Xunta de Galicia. Por que non existe antes? Que queredes fazer? Un boicot ao Concello de Vilalba que é o que está pasando na Xunta de Galicia. Eso é o que pasa. Vilalba Berna. Ben, eu creo que é hoxe, non? O mal estado desa infraestructura non se escapa ninguén, nin a ningún veciño. Esas medidas preventivas eu creo que estiveron ben tomadas. Lembro cantas veces, non? Compartimos despacho, a anterior Concelleira de Cultura, Tamara Rodríguez me trasladaba día tras día a súa preocupación. En este senso creo que se obrou un xeito responsable e correcto. Pero o que diu o señor Fernández é tamén unha evidencia, non? A cuestión do financiamento é central, e para que unha infraestructura desas características, máis constante tamén que a actual Concelleira de Cultura, máis a Concelleira de Turismo, aproveitando unha visita que tuveron a Consellería de Cultura, dependente da Xunta de Galicia, pois trasladaron, non, esa preocupación e quedaron as pensas de trasladar un proxecto de obra, un proxecto técnico, para que, dentro da Administración Autonómica, se pudera colaborar co Concello de Vilalba, porque iso é absolutamente fundamental, non? A colaboración de institucións. O Concello de Vilalba non pode acometer todas as actuacións que son precisas para a conservación do que son os seus edificios de titularidade municipal. En este senso, creo que as palabras do señor Fernández son atinadas. Vostedes teñen unha ocasión con respecto do auditorio municipal de facer un exercicio, volvemos a traer colación o termo, non? De patriotismo vilalbés. Eu creo que os veciños e as veciñas lo agradecerían en o canto de mirar para os intereses do partido, que poden ser os do afogamento do goberno de coalición para vostedes emerxer dentro de 2 anos como salvadores, pois intenten facer outro tipo de oposición, non? A oposición constructiva, que eu creo que lles vai reportar bastante máis afinidades dos veciños e veciñas, que é a de axudar aos problemas reais do Concello de Vilalba. Lembren, e con isto remato, non? Cando Vilalba Aberta, o Grupo Municipal de Vilalba Aberta, hai menos de un ano, os convocou a vostedes, ao Grupo Municipal do Partido Popular, a unha xuntanza para
para chegar a acordos, para chegar a puntos en común, demostrando, eu creo, non, as dúas formacións políticas, que podíamos trascender do ideolóxico para ir ao que lle interesa a xente, aos seus problemas reais. Aí nos trasladamos esa cuestión e eu volvo a tirar o guante ao Grupo Municipal do Partido Popular no mesmo xeito que o facía o Concelleiro de Infraestructuras Urbanas. É necesario e vai ayudar en beneficio dos vecinos e vecinas do noso concello. Moi ben, gracias. Pasamos ao seguinte punto, que é o punto número 14, preguntas do Perdón. grupo. Ai, perdón, venga. Chama a atención que Miguel, dos interventes anteriores, falou neste edificio en concreto, da situación inicial e do origen deste edificio. É dicir, ese edificio facía obras por todos lados. É dicir, eu presenciei personalmente como as colchonetas en algún sitio se levantaron ca auga que entrou en locales cerrados dese edificio. É dicir, ese edificio ten uns problemas de nacemento tremendos. É dicir, aí ten a marinera. Non é só como se ve aparentemente unhas pedras caeron porque hai un problema de origen grave e que habría que solucionar e que fai falta moita pasta para sacar iso adiante e deixalo en unhas condicións medianamente decentes. Nada máis. Ben, agora sí, pasamos ao punto 14 da orde do día, que é as preguntas do Grupo Municipal Popular. Algún tipo de medida antes de mudar o plazo final de forma definitiva as botellas da coberta do pabellón municipal? Temos no pabellón municipal que se o cambio de unha parte da coberta, temos solicitada unha subvención para cambiar outra parte e o que é o grosso da coberta é unha intervención elevada e o que se está facendo cada vez que hai algún problema é actuar con diligencia e rapidez para solucionar. Se se suspende alguna competición deportiva por mor das botellas, farase o Concello cargo dos gastos que isto poida supoñer? En caso de ser condenado por sentencia firme, sí. Está prevista alguna actuación nas instalacións do campo de erva artificial da Magdalena antes do comezo da próxima tempada? Pois non sabemos a que se refiren con esta pregunta e, por tanto, é difícil contestar. Contan os traballadores de Consellería cun protocolo de actuación ante calquer imprevisto? Pois tal e como nos traslada a empresa, si contan con ese protocolo, todos son coñecedores e o protocolo que sale. Están debidamente identificados os traballadores para que os usuarios poden dirixense a eles? Pois tal e como nos contesta tamén a empresa, todos os consenses teñen o seu uniforme onde están identificados co logo da empresa en distintas zonas ou mediante unha chapa identificativa. Dispoñen as instalacións deportivas de algún tipo de seguro fronte a posibles roubos ou accidentes que poidan sufrir os usuarios? Non existe, bueno, tal e como nos trasladou o mediador de seguros do Concello, non existe ningún seguro que cubra os posibles roubos nunha instalación deportiva cando a persoa debería estar atenta ás súas pertenencias en canto os accidentes que poden sufrir os usuarios o Concello ten unha póliza de responsabilidade civil. Cal é o motivo polo que varias rúas de Vilalba... Sí. De que contías estamos a falar no caso de seguro de roubos ou accidentes nas instalacións deportivas? Pois no caso de roubos, como digo, non existe unha póliza que cubra isto, e no caso de accidente, pois dependerá do tipo de accidente, da situación na que teña lugar o accidente e das consecuencias que se poden levar. Cal é o motivo polo que varias rúas de Vilalba continúan sin alumeado público durante varias noites, a pesar de que a alcaldesa asegurou nun pleno anterior que o problema xa estaba resolto? Pois naquele momento, cando non asegurei, o problema estaba resolto, pero teñen que ter en conta pois, que mesmo por as tormentas ou por calquer outra situación poden saltar partes do alumeado e iso vai ser resolvendo, pero non é a mesma avería que dentro de varios meses. Cal é o motivo polo que non participaron os artesáns piralveses na Feira de Artesanía de Vilalba? Ben, abriuse un período de inscripción onde calquer persoa puido haberse inscrito e desconectamos os motivos polos que as artesáns de Vilalba, algúns deles, porque outros si participaron, non se inscribiron. E pasamos ao punto número 15, que son as preguntas do Bloque Nacionalista Galego.
requerimento da Valedora do Pobo. Que ten que decir o equipo do Goberno Municipal sobre esta demanda? Pois tal e como me traslada o Concelleiro de Mobilidade, esta área está pendente dunha xuntanza coa Asociación de Familias con Crianzas Diagnosticadas con TEA, pois existen demandas de colocación de semáforos reguladores noutras ubicacións e está prevista unha actuación global. Despois do cambio de sentido na Rúa da Pravia, vense observando en determinadas horas unha enorme saturación do tráfico en diferentes zonas da cidade, nomeadamente na Rúa da Beira, conexión López de Montín, Avenida Terrachán, conexión Chao Ledro, Rúa de Galicia, rotonda Rúa da Pravia, Conde Pallares, Avenida Galicia, etc. Mesmo utilizándose a Peonir, Porta da Cima, como vía de saidade de vehículos cara a zona de Rúa Plácido Pérez. Que ten que decir o equipo de Goberno Municipal sobre esta situación? Pois o que me traslada o Concelleiro de Mobilidade é que esta área está en permanente contacto cos axentes da Policía Local e que non se lle trasladou desde este corpo dita problemática. O actual presidente da Xunta de Galicia ven denunciar hai pouco máis dun mes a creación nos vindeiros 3 anos de 24 novas residencias públicas cunha capacidade conxunta de 1.800 plazas para atención ás persoas maiores en localidades cunha población inferior aos 50.000. Tres cuestións ten pensado aplicar o equipo do Goberno Municipal para a creación en Vilalba dunha residencia pública e dun centro de vida. Pois as mesmas que ven realizando periódicamente desde fai tempo, xa cando a anterior alcaldesa solicitou en reiteradas ocasións reunirse coa Conselleira de Política Social, nunca foron atendidas esas peticións e eu creo que mensualmente se lle envía unha petición desde que eu son alcaldesa e tampouco pois nunca nos recibiu. Isto pasa non só coa Conselleira de Política Social, senón pois con distintos conselleiros e conselleiras da Xunta de Galicia que reiteradamente e creo que intencionadamente desatenden pois, as solicitudes de reunión deste Concello. En diferentes plenos, o BNG ten preguntado sobre a precaria situación do abastecemento de auga á poboación, maiormente en hipotéticos casos de escaseza ou emerxencia. O equipo do Goberno ten respondido ao respecto que se precisan novas captacións e bombeo a encoro correspondiente. Que ten que decir o equipo do Goberno sobre esta situación? Pois agora mesmo, como saben, lles trasladamos en distintas sesións plenarias, o equipo de goberno pois, solicitou distintas subvencións, tanto o PERTE do ciclo da auga como unha subvención para a posta en marcha dunha auditoría do sistema de auga de Vilalba, que creemos que é o punto base para comenzar a traballar. Temos mantido xa diversas reunións en Aguas de Galicia e este a vía a que nos derivaron a ver se unha vez pois, vai tamén este tema. En diferentes lugares da vida existen fontes de titularidade municipal que veñen sendo utilizadas pola población para o autoconsumo. Pode certificar o equipo do Goberno de Garantías Sanitarias ao respecto? Cal é a razón pola que non se advirta a población sobre a potabilidade ou non da auga nestas fontes? Pois non pode certificar o equipo de goberno porque é unha auga non comprobada e o que se pode facer pois, é sinalizar. Existen dependencias municipais, tal que os galpóns do Campo da Feira ou o antigo Salón de Actos da Casa Concello, supostamente alugadas a empresas ou empresas. Cal é realmente a situación contractual na que se atopan? Pois respecto aos galpóns da feira, están alugados, se pagan pois, a mesma taxa que paga calquer feirante, pois, o mesmo prezo por a ocupación de cada metro lineal. E respecto ao antigo Salón de Actos da Casa do Concello, non sabemos a que se refiren e descoñecemos cal é a resposta. Na sesión plenaria do 14 de abril de 2024, o Salón do Equipo de Goberno se exigieron unha moción para normativa de participación ciudadana nos plenos, tal como fora aprobada en su día. Que ten que decir actualmente o equipo do Goberno municipal sobre este asunto? Pois o mesmo que daquela, non está previsto que persoas do público podan intervir nas sesións plenarias e a resposta é a mesma que daquela. E falta unha pregunta do BNG, que é o punto número 16 sobre a feira de artesanía. A Praza da Iglesia acudiu o pasado 4 de maio a feira de artesanía, na que se deron 5 citas artesanas. Cal que razón existe para a non presenza de artesanos? Pois xa se contestou, pero volvo a
antes sí que houve artesanos vinagreses, en concreto houve dous, e a razón é abrirse un prazo de solicitudes que foi público e, posiblemente, cada unha das persoas decide inscribirse ou non inscribirse. Ben, pois non habendo máis asuntos na orden do día, damos por finalizada a sesión. A ver o titular. Quero xa. Titular é fácil.